mal xa está feito. Hai traballadores que está custando entre 200 e 300 euros o mes esta decisión dos estados de non poñer aquí pasos fronteirizos a controlar, persoal a controlar. O mal xa está feito, entón o que queremos decir todos ben claro é que agora o que compete, máxime cando estamos nun debate do próximo cuadro comunitario de fondos transfronteirizos, o que compete é compensar ao territorio pola decisión polo prexuízo económico que decisións políticas dos estados tiveron neste territorio. Lamentablemente, unha vez máis, estamos aquí na Ponte Internacional, na Ponte da Amizade, ademais, un nome absolutamente simbólico, pero que esta vez é unha amizade que está rota, que está separada, e non por decisión dos veciños e veciñas, senón por decisión das autoridades, que, como ben decía o Uxío, pois se negan a poñer un control que faga efectivo ese control sanitario, e obriga aos traballadores, a máis de 6.000 traballadores e traballadoras que se moven nesta raya, a utilizar un punto que funciona como embudo, que é a Ponte Internacional de Tui. O mes representamos un estudio de universidade que indicaba que aquí o prexuízo económico foi, no caso da hostelería, por exemplo, un 12,8% máis que nos resto dos territorios ao efecto que tuvo a pandemia en xeral. Un 12,8% máis. No caso do comercio, un 14% máis. Aquí hai un impacto doble, motivado polo feito de que aquí se pecharon as fronteiras e se obligou aos traballadores a percorrer unhas distancias e uns rodeos innecesarios. Polo tanto, o que pedimos é que se compense.